Carballo sempre ten as portas abertas para acoller e a mesa preparada para compartir, pero os días da festa dunha maneira especial. Por iso, diante desta imaxe do Bautista bautizando a Xesús, invítovos a vir á misa e á mesa, a vir ás festas de Carballo. O 24 honraremos a San Xoán Bautista. O noso señor alcalde fará a invocación ao santo en nome de todos os carballeses. O 25 é o día grande do Sacramento, vainos a presidir don Julián Barrio e faremos, despois da misa, a procesión polas rúas de Carballo con unha carroza engalanada. O miércoles 26, a festa do Carmen, co patrona de Carballo. Vinde a festa. Gracias a todos, porque Carballo ten un corazón grande que quere acoller e quere compartir con todos. Boas festas nos dé a Deus, que San Xoán Bautista nos leva a Xesús.